Buenos días, voz. Aquí dormí hoy. Y dormí muy bien. La cabra, la puta de la cabra, la madre que la parió. Toma aí. Fuera. Fuera. Toma. Solo entende o asturiano. Fuera. Cuidado que me va a trucar. Quero un café ahora, xa comeu. Vamos a cambiar de orilla ahora. Parece un observatorio de dinosaurios, de pterodáctilos, non sabes? Podemos seguir, por favor. Puente de los Rebecos. Rebecos. Sí que sodes vos, Rebecos. O sea, a idea é que quédanos un e medio para dar volta, non? Bueno, sí. A ver, que Nos lo leeremos por la noche. E non te usen pegatinas a de none pa poñer aí. Quiero mirar, quiero mirar. Que se Quiero prenden? mirar. E si me meto por aí, que pasa? Ponen prohibido el paso. Anda. Mierda, el móvil. Tranquilo. Avanti. Me da miedo. Hai que dejar algo para la noche. Pasa, chavales. A buscar Pokémons. Esta é a parte máis chula da ruta. E nos encontramos con varias presas como esta. E nos estamos preguntando si eso é para que suban os salmóns, o sea, para que a auga baixe pouco a pouco e os salmóns podan subir por aí así, sin facer moita resistencia á auga. Hasta arriba. Aí está Martín, flipándolo con cosas de ingeniería. Hola, hostia. Pois terminámoslo, a ver, onde salimos? Salimos de aquí. Non? Creo que de aquí, pero bueno. De aquí, bueno. Poncebos. Non 12 creo. quilómetros. Poncebos. E a ver se tomamos un café aí. Me parece que hai un pueblo. Na frente. A ver. Tes un carracho na punta. Nutritivas almendras. Que? Por exemplo, con a sudadera. Ahora ya entiendo por dónde llegaron los operarios aquellos. Aí aquí no. Parecedes alpinistas. É moi tarde xa. Xa vistedes, pasan das 9. Están. falando de min aí eses, porque eu non quero levar o frontal, porque van con frontal, eu teño a vista acostumbrada á pouca claridade que hai, pero eles van ca luz e a min vanme facendo sombras nas pedras donde vou pisando. Non me gusta levar a luz, entón vou así un pouco máis alejado deles. En teoría falta menos dun quilómetro, pero a ver, que temos moitas linternas e tal. Eu teño outro frontal, unha linterna de largo alcance e non hai problema, o sea, este é un camiño super fácil e non ten pérdida, pero é un pouco gañanada empezar a facer a ruta ás 4 da tarde sabendo que che leva 6 horas, pero bueno. Adrianadas, martinadas, canalejadas. En las canalejadas incluímos a Iago e a María.